Galicia baixa este domingo dos 2.000 enfermos co virus activo, unha cifra que non viamos dende hai 10 meses, dende mediados de agosto. Baixan tamén as hospitalizacións, que hoxe son 14 menos. Nas unidades de críticos quedan 13 enfermos. O número de positivos diarios sobe lixeiramente con respecto a días anteriores, ata superar o 100. Ola, como están? Boas tardes. Melloran as cifras na nosa comunidade nun sábado no que xa están en vigor as novas restriccións á hostalería e o ocio nocturno saídas esta semana do Consello Interterritorial. O texto, publicado no Boletín Oficial do Estado, reitera que son de obrigado cumprimento con independencia do que votaran as comunidades na interterritorial. Galicia, unha das 6 autonomías que votou en contra, di que seguirá de momento cos seus plans de desescalada ata coñecer o informe encargado aos servicios xurídicos. Non somos un goberno insumiso, pero primeiro vamos a ver si efectivamente é obligatorio ou non é obligatorio. Creo que sempre demostramos a nosa coherencia e aquí o facemos tamén, vendo se estamos obrigados ou non e actuando en consecuencia. Reaccións tamén a estas novas normas dende o sector da hostalería e do ocio nocturno. Piden ao goberno que recúe e non impoña restriccións máis duras das que actualmente rexen en Galicia. Non queren dar pasos atrás e queren que deben ser as comunidades, dependendo da situación epidemiolóxica, as que regulen os horarios dos seus negocios. O que non ten sentido é que teñan unhas medidas máis restrictivas que as que a día de hoxe estamos tendo na propia comunidade. En Galicia estamos moi ben, eso habría que velo por comunidades, nos creo que somos das comunidades millores, non? Entonces que había que ternos en conta e decir, bueno, se aquí estamos mellor, regulemos mellor os horarios tamén. E mentres a campaña de vacinación non se detén, case 20.000 persoas están citadas hoxe nas diferentes áreas sanitarias. Esta é a imaxe que víamos hoxe na Cidade da Cultura de Santiago, onde se formaron longas ringleiras. Era a quenda para a segunda dose daqueles que teñen entre 60 e 69 anos. Mañán nesta mesma área continuarán cos de 50 a 59 e comezarán xa con 3.400 persoas menores de 49 anos. A boa evolución dos datos fixo que Sanidade aliviara as restriccións. Hoxe xo notaron en Lobios, que pasa ao nivel medio. Suprime o peche perimetral e a hostalería xa pode traballar de novo coa ocupación reducida. A partir do luns tamén chega ese alivio aos concellos de Mos e da Pobra do Caramiñal, que son os únicos concellos de Galicia que nestes momentos se manteñen no nivel máximo de restriccións. E a nosa portada deste sábado tamén traemos un acordo histórico que se confirmaba esta mesma mañá. Os ministros de Finanzas do G7 pactaron a creación dun imposto mínimo do 15% para as empresas tecnolóxicas. Os ministros aseguran que é unha boa nova para a xustiza fiscal e unha mala nova para os paraísos fiscais. O acordo terá que ser ratificado polos xefes de goberno no cumio do G20 de xullo en Venecia. E hoxe, 5 de xuño, é o Día do Medio Ambiente e coincidindo con esta data, milleiros de persoas manifestáronse este mediodía en Santiago. Grupos sociais, ecoloxistas e políticos apoiaron os convocantes dunha mobilización que remataba na Praza do Obradoiro cun lema compartido por todos os participantes: eólica, así non. Opóñense a que as eléctricas sigan instalando muiños nos montes galegos. Na marcha participaron representantes dos partidos principais da oposición en Galicia. Falece un peregrino mentres facía o último treito do Camiño de Santiago. Foi a primeira hora da mañá, tras sufrir unha indisposición cando retomaban andaina despois de facer noite no Pino. O home, que viaxara xunto a outros 2 empresarios madrileños, entrou en parada cardiorrespiratoria e xa foi imposible salvarlle a vida.